Moi boas. Moi boas, Boas. Borja, como estás? Que tal? Nada, estaba aquí dándolles Estamos a... aquí pesados para sair os dous na cama. Sí, sí. Eu creo que a xente xa estaba desexando que saírades vos, que lles estaba dando a matraca, que... nada, bueno, es primeramente agradecervos que estedes aquí, máis neste formato así tan novedoso como é o Twitch. A pregunta que lle fago a todo o mundo sempre é si é a toda a xente que convidamos aquí, si é a vosa primeira vez en Twitch. É a miña primeira vez. É a súa primeira vez. A miña tamén, A túa tamén, non? Sí, noutras plataformas por traballo e tal andivemos, pero no Twitch estamos comenzando. Oye, comenzamos contigo no Twitch. Xa tes unha anécdota para contar así coas birras. Pois sí. Ademais, bueno, é un formato así novedoso, pero que hai que adaptarse aos novos tempos e tamén, pois, se sirve para trasladar aí a vosa mensaxe, pois, por nós, encantados. No, hombre, nos imagino agradecidos, ¿no? Bueno, moi agradecidos. Absolutamente agradecidos, e ademais falábamos desto fai un momentiño que para nós, moitas veces como fundación tamén, é nos complexo chegar a certos perfis de idade nas actividades que facemos, porque no que son publicacións, libros, etcétera, presentacións ou actividades da fundación no sentido que non sexa ir a falar aos institutos directamente, é máis complexo chegar a este perfil de público e non temos a capacidade, pois aínda hasta que busquemos alguén que controle isto, co cal, bueno, que nos chame Orgullo Galego, absolutamente win and win, que ven os yanquis, non? Bo para todos. Sí. Pois sí, a parte moi necesaria a mensaxe que tedes vos. Xa hai 3 meses, creo que foi, tivemos por aquí a Monse Fajardo tamén falando un pouco sobre o tema que vamos a trocar hoxe. Eso, encantado de podervos ter por aquí. Entón, se vos parece, vamos a empezar un poquinho así a conversa. Eu logo, pois, se a xente se vai animando a deixar preguntas, irei metendo polo medio. Pero o primeiro que vos quería preguntar é que, bueno, como e cando comezou a loita pola memoria de Alexandre Bóveda e a vez como foi o recibimento destes primeiros pasos, non? Nestes primeiros momentos. Mira, un momentiño, antes de... Oye, que a xente se anime, que faga o favor, sobre todo, comigo é máis doado conversar, a Amalia, que non sei se pillala xa na aldea, plantando as súas cousas, é máis complexo. Que aproveiten que os estás para contestar todo, non? O que queiras. Exactamente. E agora, eso, preguntaba a Borja eso, pois como comenzou toda esta loita. Toda esta loita comenzou despois de que a morte de Franco, porque anteriormente, pois, non se podía facer, bueno, se fixo moito na clandestinidade. Houve moita xente que traballou arreo para dignificar a figura del, sobre todo por Argentina, sobre todo, con facer o Día de Galicia Mártir, e despois, pois, xente que se reunía aquí e facían, pois, algo pero así, moi a escondido, moi as agachadas, eso, pero as agachadas, porque a cousa estaba difícil para eses tempos. Pero, en cambio, en canto se pudo, pois a xente empezou a facer, a falar, a desexar que a figura de Bóveda saíra adiante. Entón, pois, contaron con a axuda de miña nai moito. Viñeron a facerlle entrevistas, preguntábanlle, ela, pois, costaballe moito abrirse. Entón, chegou o momento en que dixo que xa non máis. Porque se pasan malos momentos, porque para rememorar as túas cousas, a vida sin el,
porque miña nai que viviu con el 6 anos. Claro. Sí. Deixoulle unha herencia demasiado dura, criar a 5 fillos. Ela, por ese lado. Eu, porque non tuve a sorte de coñecer a meu pai. Te pode dicir que meus irmáns, pois sí, os dous maiores lembraban un pouco. Decía o meu irmán Alexandro que el recordaba ao meu pai asomarse por unha ventana de onde estivo despois a escola de magisterio e que lles decía: traédeme libros, era o que eu rememoraba. Ela fala da ventana cando estivo na cadea, xusto antes de xulgado, no que é a Deputación de Pontevedra, que antes era Deputación e Gobernación Civil, pois ali, nun edificio anexo, era onde os pechaban. Eu, por aclarar... Sí, non é así. É dicir, hai unha... A loita non cesou nunca. A loita pola recuperación non cesou. Que pasa? Que teríamos que diferenciar a parte de visión pública, de cando se poden comezar a facer os actos públicos, a facer esa loita pública, incluso a sair na prensa, a facelo sen ter que ser en privado as agachadas porque causaba un problema legal para a xente, un problema político, un problema social e un problema legal se te pillaban. Pero a loita non cesou, como ben dicías, comeza onde se podía facer, indudablemente, en Buenos Aires. E onde xa se pon o xerme do Dios mártires galegos desa loita. E despois mantense aquí, claro, na clandestinidade. Que finara Franco, que o resto abríase un pouco máis, empezaba a xuntar xente exclusivamente na tumba, non? No cemiterio, diante do panteón. Pouca porque, claro, había medo. Había medo. E o medo é importante tamén, pero sí, había xente que iba, colocaba unhas florciñas, algúns rezaban algunha oración e marchaban. En que ano que ti aí controlas máis, eu era un meniño, en que ano se fai, porque me parece que o primeiro homenaxe importante en Soutomaior, cando estaba Pereira de alcalde. En Soutomaior, cando estaba Pereira de alcalde. Pereira que viña da emigración, Pereira era un alcalde que chegaba aquí, criado na emigración, e claro, tiña moito máis fresco, en certo sentido, o rememoramento de Bóveda que a propia xente de aquí. Que culturalmente houve un asolagamento absoluto desa memoria. Entón, Pereira nomea, me parece que a primeira rúa Alexandre Bóveda... A primeira rúa Alexandre Bóveda era en Soutomaior. Era a que pasa por diante do Concello. Eso é nos anos... Primeiro, nos 80, pode ser? Sí, pode ser, nos 80, 79, 80. El, en canto se pudo, xa falou con miña nai, a ver se miña nai estaba conforme en que se fixera, miña nai dixo que sí. E despois, ano tras ano, o 17 de agosto, el sempre rememoraba a figura de Bóveda. Íamos ali, tiñamos aquí os actos e despois marchábamos a Soutomaior para estar na celebración. Foron moitos anos. Foi o primeiro alcalde que fixo moito por Bóveda. Sí. Desculpa, Borja, como foi o recibimento nos primeiros momentos, pois eso, explicabas moi ben. Pois a boa tiña sentimentos encontrados, por suposto que quería estes actos públicos do seu home, colleulle xa moi lonxe, pero lembro, bueno, que sí, o que lembro eu, moi meniño, pois cansa, e claro, por suposto. Claro, calquera das familias teñen que reafrontar, que eu non o vivín, como a miña nai, por suposto como a miña boa, xa son neto, colleche noutra perspectiva diferente, non? Tes dor, pero non tes... non ten nada que ver a dor que podo sentir eu, emocional, coa que sentes ti, ni con que sentía ele. Non, claro, ela sempre que había estas cousas, ela sempre pasaba mal. Non, iba, e despois viña esgotada, porque, bueno, fambos, a ti igual. A mí pásame así. Fai vos rememorar un trauma.
que pasa con elas e pasa con con todos os familiares. Ao final teste que enfrontar algo que conseguiras a veces agachar para sobrevivir. Psicolóxico, estar sano, ¿no? Para ter unha psique máis ou menos que non se destrozara, porque eso destroza calquera, como destrozou a moita xente polo camiño. Non, sí, porque foron moitos os galegos e as galegas que as pasaron tamén moi duras. Non só fomos nós, sino que foron moita xente que pasaron o mismo máis que nós, porque a nós non nos faltou nunca o pan, pero houve moita xente que encima de estar represaliados e estar na cárcel, encima non tiñan que comer. E nós tivemos unha sorte moi grande, porque os restos de meu pai sempre estiveron con nós. E os restos de moitos galegos e galegas, onde están? O sabemos? Non o sabemos. Eso é moi duro para as familias. Por iso digo eu que nós en esa parte tivemos sorte. Eu non tive sorte porque non o coñecí. Non tiven sorte porque, amén de non conocer a meu pai, tiven que estar moitos anos lonxe de miña nai. Porque, como digo eu, a nós levábamos a un campo de concentración de monxas. Alá, a Carabanchel, a pasar as penas negras. Porque pasamos, ali sí que pasamos fame, frío, maltrato, por parte de moita monxa ou por parte de outras, ben, porque eu digo que a cultura que poida ter hoxe debolle a elas, porque eu non quería estudiar, e fixéronme estudiar por enriba de todo, e eso debolle. Pero, en cambio, tamén chorei moito. Decíame un día que estive en unha reunión de antigas alumnas e decían unha moito choraches, unha monxa moito choraches. Había veces que tiñas feridas por debaixo dos ollos de tanto chorar, sabes? Sobre todo cando choraba moito nas navidades que tiñamos que quedar ali porque miña nai non nos podía traer. As pasábamos no colexio. Estábamos miña irmán, mas eu, os meus irmáns en outro colexio. Non nos veíamos, a familia. Nos das separados por sexos. Por sexos, efectivamente. Eles en un colexio, nós en outro. E fillas de rojos. Efectivamente, fillas de rojos. Pois así foi. A niñez moi dura. Logo, tiñamos o Mobrán a Pollo. Eu ali xa, bueno, era feliz, porque a pesar de que había moita xente adicta ao réxime, en Pollo eu sentíme sempre acoubada por xente que era de un partido contrario a nós. Sempre. A xente de Pollo sempre se portou moi ben con nós. Eu sempre lle guardarei, e o digo sempre, o día que se celebra ali o 17 de agosto, que lles gardo moito cariño a esta xente. Porque se portaron, polo menos comigo, que me metían nas casas de todo o mundo. Porque era moi atrevida. No, nada, eu o que vos quería preguntar, ainda que logo retomaremos isto, esa como se coñeceron Amalia e Alexandre? Como se coñeceron? Na Polifónica, cantando, miña nai formaba parte da Polifónica, meu pai viña de Ourense, de estar no Orfeón, en canto chegou aquí, din que pousou a maleta e que antes de entrar a fonda onde iba a parar, pois marchou para a Polifónica a presentarse para cantar. E ali coñeceu a Amalia. E ali fixeronse noivos despois dun tempo. Despois tiveron unha temporada que estiveron así un pouco así separados, porque hubo unhas pequenas diferencias. E miña nai, e meu pai lle decía a miña nai: pero, bueno, que vas a encontrar outro
como a min, dice, como a ti, así. E miña nai a meu pai. E despois acabaron casando. Así que... Ela sempre contaba que decía, ti como a min unha, eu como a ti moitos, algo así, contaba así de anécdota. Eu así. É certo que a boa, a nai era che ben presumida, así. Ela non saía tal se non iba a colocarse de pé. Pois coñeceronse na polifónica. Na coral. Amalia, a boa, Amalia Álvarez viña dunha familia, ademais, de moita bagaxe de participación cultural en moitos ámbitos, pero tamén no ámbito da propia vila de Pontevedra, aínda que ela viña de fora tamén. Sí, bueno. Xunto co Álvaro Limés e seu pai, non son de Pontevedra, e Alexandre chega a Ourense tamén co mesmo perfil, é dicir, alguén que antes de chegar a Pontevedra, probando a súa posición de facenda, que como chega ela a Pontevedra destinado, en Ourense participaba na vida deportiva a través dos clubes de fútbol, que tamén lle gustaba moito, e na vida cultural da propia vila. E aí coincide nese entramado cultural que era polifónica, que non é... Claro, hai que ver tamén como era naqueles momentos, non é como agora un grupo de canto, é un pouco máis, claro, máis estrano na cultura que vemos agora. Antes era unha das actividades por excelencia, pois salir, claro, antes ou salías cantar ou salías pasear ou non sei onde se coñecía a xente, pero non había moito máis oportunidade de trincar por aí unha parella. Coñécense ali, noivan, fan primeiro a casa, fan varias casas, non? No, bueno, a primeiro sitio onde foron foi en unha casa na ponte, pasando a Ponte do Burgo. Xusto atrás da capela, do Santiaguiño. Sí, prácticamente. Por ali. Sí. Despois marcharon á calle Chegaray, un terceiro piso. Despois foron a que ora a Praza dos Nenos, a Fonte dos Nenos. Aí viviron e despois xa marcharon a Pollo. En Pollo xa nacemos Loli Maseu, miña irmán Loli Maseu. Os demais naceron, Seliña naceu en a calle Chegaray, Alexandre tamén, e Xosé Luís naceu na calle, na praza de a Fonte dos Nenos. Praza de Compostela, me parece que lle chaman, non? En Pontevedra coñecémola como a Fonte dos Nenos, relativamente pouco, pero xa quedou con ese... Agora se lle quedou a Fonte dos Nenos. Sí, e logo, bueno, enganchando un pouco o que comentabades antes, eu quería saber, porque eu teño entendido que Amalia ao principio non levaba moi ben a implicación política que tiña Alexandre, non? Porque ademais, claro, el non era, digamos, un militante así, pois de ir a un acto de vez en cuando ou de pegar algún cartel, non? O sea, era un cadro político do galeguismo da altura e implicado ata as últimas consecuencias. Entón, quería saber un pouco máis sobre iso, porque eso, tiña entendido que ao principio non o levaba ben de todo, non? Non, o que levaba mal era estar separada del, porque ela cando podía ver era polo traballo, era sábados ou domingos, ela dedicábase á política, entón decía que non tiña marido, que prefería ter ao marido na casa, pero despois ela axudáballe todo o que podía, Sí, ela foi a que meu pai quería unha estrela de 5 puntas e non sabía como facela, e fíxolle a ela para que a tivera. E despois sempre, pois, ela estuvo sempre a seu carón en todo momento. O que pasa é que sempre falase... Non é esa tensión que é propia de calquera matrimonio, pois como teño eu coa miña dona cando estou en Mil Saraos, a empresa da fundación, outra asociación, e non sei que non estar na casa, pois crea tensións, indudablemente, non? E claro, Bóveda é unha figura complexa, é poliédrica, e como tal estaba ocupado constantemente. Como ben distí, se ainda por riba a ocupación, súmaslle, como dis Borxa,
non ser un militante que marcha un ratiño, senón que marchaba xa cando entra en cadro a morte do Partido Galeguista, xa dormía incluso en Santiago, e o pouco que podía ver desaparece da casa, convertídense nun fantasma. E iso claro que xeraba xeraba tensións, porque efectivamente chega un momento que entre o seu traballo o Partido Galeguista, despois monta xa unha empresa moito a finais, non? Etcétera, tal, pois claro, pois non sabemos exactamente, pero se computamos as horas que pasaba na casa, pois iría a dormir como moito. Ela pois non lle gustaría ter unha relación exclusivamente de dormir con alguén. Quería ter momentos, pero chega un momento que efectivamente a política xa o absorbe de todo. Hai un momento onde dá ese paso, pero cando o Partido Galeguista se convirte nun partido de masas, empeza o estatuto, no que tamén partícipe el, pues sabíamos que iba a apoio con sorte a dormir, e había días que nin eso. Eso, pois, claro, que non lle gustaba a Amalia, nin lle gustaría a ninguén, nin lle gustaría a min da miña dona. Decir, oye, bueno, moi ben, xámonos pa qué? Para deixar de vernos. Sí. E bueno, e eu tamén, porque, bueno, é certo que ao final Alexandre Bóveda foi unha figura, unha persoa moi revolucionaria na época e que, ademais, que, bueno, o seu traballo ainda chega aos nosos días, non? Podemos falar, por exemplo, eso, do que máis se coñece que é o seu papel activo na redacción do Estatuto de Autonomía, eso, membro do Partido Galeguista, candidato na Fronte Popular, escritor en diversas revistas e semanarios, tamén o seu papel, non, en Celtia ou na Caixa de Aforros. Que nos chegou até hoxe dese activismo de Alexandre Bóveda e das súas diversas facetas? Que pensades vos que do seu traballo nos chegou ata hoxe e, sobre todo, do seu traballo en tantos ámbitos, que pensades que non se coñece o suficiente e que merece ser lembrado? Porque ao final sí que é certo que o que máis se lle coñece é o Estatuto de Autonomía e o Partido Galeguista, non? Pero que outro traballo del pensades que merece ser lembrado máis? É que é complexo tamén decidilo. Claro, pregúntanos a nós. Pero facendo un exercicio un pouco obxectivo, non? Fora da nosa participación emocional con Alexandre Bóveda. Por suposto, como diste, chegan a hoxe, é dicir, a día de hoxe chegan cantidad de traballos onde tamén a desmemoria influe, non se lle percibe. Por poñer un exemplo, pois a banca que vive dunha serie de caixas que foron fundadas, unha da máis rentable no seu momento fora a Caixa de Pontevedra, fundada por Bóveda. A ver como explico. Cando foi a crise das caixas, non fai moito, eu dicía que a crise xa comenzou cando se forxaron. Bóveda monta a Caixa de Aforros de Pontevedra, nomean o primeiro director de la Sota, nomea o director, quería que quedase ali. De la Sota, a Caixa de Aforros de Pontevedra é montada pola Deputación de Pontevedra, prácticamente financiada nunha porcentaxe enorme, pero os estudios de Bóveda para montar a Caixa son auspiciados pola Deputación de Pontevedra, gobernando de la Sota de Deputación. De la Sota perde a Deputación, chega un consello novo de dirección, total que Bóveda os 9 meses de ser un director da Caixa de Aforros estupendamente, e eso di moito de Bóveda, tamén de como era el como persoa éticamente, deixa o posto director, abandona. Porque xa ese primeiro consello de dirección desfai os principios de fundación cos que el creara a Caixa de Aforros, que era para repercutir os propios aforros na cidadanía, ese bucle que tiña función na Caixa de Aforros, non un banco. E aí abandona. Entón, hai cantidad de cousas que fixo que non chegaron a... que non percibimos a Bóveda a día de hoxe, indudablemente se afondas na figura así, pero superficialmente non, porque aí inflúe a desmemoria, é dicir, houve que borrar aos milleiros de Bóvedas que construíron este país, houve que eliminalos da memoria, chapodalos directamente e poñer figuras novas. Dito isto, por exemplo, que se descoñece moito de Bóveda? Bóveda xa é unha figura, por puntualizar, que se coñece máis o seu martirio que a súa propia vida. Cando é importantísimo porque parte dese martirio, e é o nexo que ten Bóveda co resto dos represaliados, é provocado pola súa vida.
que non traballara polo progreso, que non tiña unha participación política activa, que non era figura resaltable. Os primeiros a polos que foron os que cumplían todos eses condicionantes. Xente activa, sociopolíticamente, por suposto, valiosos nesa sociedade, co cal o réxime que chega di los primeiros que hai que descabezar son a todos estes señores. E Bóveda é un dos primeiros, pero hai nos antes e hai nos despois. E todos cumplen o mismo perfil. Dito isto, xa me perdín aí un pouco. Unha das partes onde pasa máis esquecido, porque ese martirio solapou moitísimo da figura, é unha figura que convido a recoñecer, porque é moi fonda, e temos que ter en conta tamén, hai que puntualizar unha cousa, que Bóveda asasínano con 33 anos recén cumplidos. El cumplía o 4 de xuño, se mal non me lembro, e mátano o 17 de agosto. Xa estaba prácticamente, cumpliu, o 18 de xullo xa o deteñen, o 19, hai unha tal, e xa o fusilan, é dicir, con 32 anos deu tempo a facer unha cantidad de historias alucinantes, que eu, cando falo dele nun instituto, por exemplo, sempre digo, imagínate, se déramos a este home outros 33 anos de vida e un pouco de software. En vez de lápiz, sería a bomba. Estaríamos presumindo dunha figura galega dese calado. Por que digo isto? Porque unha das figuras que máis, unha das facianas de Bóveda que máis solapa, e solapada polo político, pola reivindicación política da figura, é a súa figura económica, a súa intelixencia económica. Por resumir moi moito esta complexidade, a súa percepción económica, que plasma no estatuto, pero nese estatuto xa plasma unha serie de impostos, por exemplo, non lle chamaban así, pero o IRPF, de sobra coñecido hoxe en día, pero no Estatuto de Galicia, na parte da facenda, plasma unha facenda que viña a anticiparse as teorías keynesianas, que non sei se lle sonan a todo o mundo, a Keynes en Estados Unidos, que é o que promulga o welfare state, non? Este estado de bienestar que lle compra Roosevelt, que fai que creza Estados Unidos hasta cotas tal, é o estado no que vivimos todas as democracias hoxe en día, este estado de repartición. Pois eso xa o plasma Bóveda antes que o plasme Keynes en Estados Unidos. Que xa o plasma no deseño do Estatuto de Autonomía, isto xa o deixa escrito no ano 35, xa chega ao 36 perfectamente aprobado. E por que digo isto? Porque quitando honrosas excepcións, como Beiras, cando daba clase a universidade, ou Vence, que obviamente falaban de Bóveda, un pasa por este país sen saber que un economista, é dicir, calquera vai estudiar economía, falanlle de Keynes, vas facer calquera historia de socioloxía económica e tes que empaparte de Keynes, e ninguén lle di que había un galeguiño que mataron por progresista, que xa tiña esas teorías anticipadas 3 anos antes que promulga a súa primeira teoría. É por poñer un exemplo, porque poderíamos seguir, pero unha das facianas máis esquecidas de Bóveda é a parte económica na que era un portento. E, de feito, dalle tempo, nun tempo moi breve, por poñer outro exemplo, o servicio, por exemplo, as deputacións teñen agora oral. Ese xerme do oral era o que chamamos servicio de recaudación de cédulas, que el colle na Deputación de Pontevedra, cando o coñece de la Sota, fai un servicio que era absolutamente deficitario, nun ano converte nun servicio rentable, e a 3 anos vista estaba xa na recaudación dun 350% de cando collera ele. Sí. Despois de ali xa lle di, monta a caixa de aforros. E o tempo xa empeza tamén a traballar no Estatuto de Autonomía. E era un tipo, ademais, claro, daquelas non había economistas, eran peritos contables, sobre todo era autodidacta. E convén lembrar aquí que Bóveda era unha familia absolutamente humilde. Cando decimos absolutamente humilde, era absolutamente humilde. E máis, temos escritos, é dicir, él aproveitaba as cartas que lle enviaban cando estudaba en Madrid, cortábalas con cuidado, convertías en media carilla de folio e era onde tomaba os apuntes. Porque faltáballe papel. Faltáballe cartos para ter papel. Sí. Entón, ese asasinato atroz desdibuxa moita das facianas. E por que faz moi ben a preguntalo? E por que convén subliñalo? Porque temos que ter exemplos autóctonos. Sen ter nada contra él, pero poño un exemplo, a ver, se o traspolo, que se me entende un pouco. Pois Amancio Ortega, unha figura absolutamente recoñecida, pero tampouco ten unha vinculación co país, coa terra, co galego, é dicir, cun empresariado galego, por unha empresa internacional que non lle quedou xerme ningún. Ao revés que Bóveda, que iba montando empresas que tiveran sempre un xerme
cultural e galeguista. Figuras desas fanos moita falta, porque, ao final, vivimos e bebemos do pasado para construir o noso futuro. Se non temos exemplos de aquí, temos que buscarlos fora. E hoxe en día, tristemente, nos meten todo de fora. Como descoñecemos o interno, compramos o de fora. Pois vou ver un perfecto exemplo para poder redescubrirnos e reinventarnos un pouquiño, ahora que está de moda todo el rebranding e las crisis, etcétera, etcétera, pois vou ver un exemplo super eficaz. Falabas de Celtia, el en Celtia xa non ten que ver, o que monta, vou tentar ser moi breve tamén, é o Instituto Bioquímico Miguel Servet. Con Ovella Vidal, que quen resistre a Celtia, é unha historia preciosa. Ovella Vidal tamén recomendo que a xente o coñeza, o recoñeza, porque é un tipo digno de estudo tamén. Iba moito máis ao empresarial. Pero montan esa primeira empresa, que dura 6 meses aproximadamente. Calvet, que era o químico, tamén como era republicano, ten que é represaliado, exíliase. Calvet acaba traballando co Premio Nobel de Medicina, é dicir, na mesma equipa que o Premio Nobel de Medicina xa nos anos 50 algo, me parece, volta despois aquí a Celtia, traino de volta aos irmáns Fernández López, como montan tamén o Colexio Fingoi, a Carballo Calero, eles dan a cubillo a moitas das figuras galeguistas. Pero, efectivamente, é dicir, había diferentes socios, pero os traballadores era Bóveda na parte económica, Ovella e Calvet na parte máis bioquímica, por así decirlo. Ovella ten que largarse tamén por republicano e rexistra Celtia, o que sabemos hoxe en día que rexistra Celtia en Porto, está registrada, o primeiro registro é en Porto no ano 37, cando consigue marchar. Bóveda fusilado directamente, é dicir, prácticamente non lles dá tempo a poñer a empresa en marcha, pero ese xerme que montaron, mira tino que se convirteu. É importante suliñar isto porque era unha caste empresarial que nunca deixaba atrás a nosa propia cultura empresarial. Faríanos moitísima falta. Eu sempre boto de menos, por exemplo, exceptuando o casiño que fixo Zara coas camisolas do deseño de Uxío Novoneira, non? Con esas, como me chaman, con eso que escribía, que venderon a toda pastilla, ademais. Fora deso, non queda nada recoñecible galego nunha marca así. Estamos falando da empresa textil, me parece que é a primeira a nivel mundial. Que mágoa que a primeira empresa textil a nivel mundial non leve algo que nos recoñezan de fora, que digan, ostra, unha empresa galega. Non, é unha empresa internacional. Pois que mágoa que non sexa empresa galega. Pois o empeño de Bóveda, de Ovella e de outros desa xeración será que todas esas empresas tiveron unha impronta. Coñecedores, como Bóveda económicamente, de que eso máis favorece o país. Igual que somos capaces de recoñecer improntas yanquis e incluso aporta valor a la marca, ¿no? Si es de Estados Unidos, que maravilla, ou si es de tecnología alemana, non sei que tal, e ninguén dixo, roupa galega. Bueno, non se fabrica en Galicia, xa para empezar, ¿no? Pero o gallego era aquí moito máis chollo. Pero que non haxe ese recoñecemento. Pois ese era unha dos traballos implícitos que tiña ele. Xa me lío, pero que Bóveda é moi complexo de resumir. Hai que irse a moitas publicacións porque todo o que fai este home é tremendo, pero sempre partindo da base deste pequeno resumo que fixe. Sí. No, é que, ademais, para falar de todo o traballo que fixo el, eso xa daría para unha charla monográfica exclusiva sobre iso. E ademais, claro, é o que distía, a idade, con 33, teño eu 35, e claro, miro para atrás o que fixen ata os 35 anos e claro, pensas o que fixo el e ademais nun contexto moi complicado, non? Porque aquel contexto, aqueles anos eran moi complicados para... E ademais que estaban casi edificando de cero o que o galeguismo e todo iso, non? Edificaron de cero, hai unha diferencia. Mira, por ponerte un exemplo que esquecíamos aí, falamos deses 33 anos de traballo, pero es que houve un ano e pico que estivo desterrado. É dicir, cando chega, efectivamente, esa primeira dictadura, a Castelao a Badaxoz e a Bóveda a Puerto Real, a Cádiz, vamos, a Puerto Real, pero mandan a Cádiz, é dicir, desfaregan tamén ese movimento. Pero apuntaches moi ben. Hai unha diferencia enorme que co concepto de galeguismo, xa palabra, unha verba bastante manida hoxe en día, porque ahora percibimos galeguismo con calquera que lle guste comer empanada, facer queimada e escoitar a gaita.
é unha mágoa, porque o galeguismo, decir, o que a verba de galeguismo creas nese momento. E ese galeguismo era creador. É dicir, eles beben dun concepto cultural que existía neste país de sempre e convírteno nun movimento sociopolítico. Sí. Ese é o gran quiz do Partido Galeguista, non? É que, claro, que tiñan votos, claro que traballaron no estatuto. Foron quen esas cabeciñas todas de coller un concepto da nosa herdanza que non tiña un movimento sociopolítico e dotalo del, porque este é o futuro dos países e das nacións. É dicir, se nós con nosa cultura non creamos un concepto ou non creamos un movimento do que podamos adueñarnos nos mesmos para construir o futuro, van a facer outros por nós. Coa súa cultura, con outra cultura diferente a nós. Estámoslo vivindo. Non digo nada que non se vexa destes últimos anos para aquí. Pois ese galeguismo crea dunha herdanza cultural, dunha bagaxe cultural milenaria, un concepto que lle permitía a esa sociedade transitar. Agora, o galeguismo de agora administra. Hai moitos que son galeguistas e o que fago é administrar conceptos que me veñen herdados, pero non creamos nada. A nivel, falo a nivel xunta autonómica, quitando momentos tamén puntuais, a xunta democrática, é dicir, este galeguismo democrático, falo pejorativamente dos que se din galeguistas sen crear nada de galeguismo, descoñecendo as figuras como eles, etc. Eso unha das claves que deberíamos entender para entendelos a eles. E claro que son momentos moi complexos, porque tens que crear algún movimento sociopolítico de cero. Imagínate se lle foi complicado a Podemos, por poñer un exemplo reciente, non? No que podamos identificarnos. Cos medios que hai hoxe en día, coa pasta que hoxe en día, ponte a montar ti un novo partido dando mítines en coches que tardabas en chegar a Santiago non sei canto tempo, a reunións, claro, sin un ordenador, sen nada. O traballo que hai detrás é, primeiro, é intelixente, pero despois son horas e horas e horas de xente metida aí. É tan intelixente que provoca unha represión absoluta sobre eles. Eu comprendo dende un bando fascista que non os podes deixar vivos, porque dices que estos señores se lles deixo vivir dentro de 20 anos montan el tinglado outra vez. Porque así, porque tiñan esa capacidade de velo. E ademais dáse tamén un contexto moi favorecedor. Nese Bóveda economista, nun Castelao que tiña un concepto cultural con risco moi diferente tamén ao que tiña Bóveda, pero Bóveda aplicado a economía, é dicir, dáse unha simbiose nesa equipa que foi nese momento, que posiblemente tardemos un tempo longo en volver a recuperar esa capacidade simbiótica de voltarnos a renacer, pero precisámoslo. Por eso, insisto, figuras como Bóveda e o coñecemento de Bóveda son fundamentais para que podamos facer esa reinvención de cara ao futuro, para ter onde apoiarnos. Que ti dicías agora, citabas a Castelao, eu quería saber que relación, que vos puideron contar ou que sabedes, que relación tiña el con Castelao e a vez que significaba para el Castelao ou que pegada deixou el en Castelao, non? Porque aí temos o cadro a derradeira lección do mestre, que, por certo, eu tamén vos quería preguntar un pouco que supuxo para vos cando chegou aquí a Galiza no ano 2018, foron, creo que eran 73 anos despois que se fixera, non? Entón, esa doble pregunta, que relación tiña con Castelao, que significaba para el Castelao e un pouco que significou para vos a chegada deste cadro, non? Pois mira, a relación que tiña el con Castelao era moi profunda. Castelao decía que Bóveda era o seu irmán pequeno. Entón, formaba parte da familia de Castelao. Non se movían un sin o outro, porque entre eles falaban todo o que iban a facer, todo o que lle conviña para o Partido Galeguista e o que lle conviña para a xente que rodeaba ao Partido Galeguista, porque o Partido Galeguista non eran eles solos, porque eran xente humilde. Sí. Había moitísima xente humilde. E que querían eles? Precisamente cambiar a Galiza de a que estaban vivindo para unha Galiza onde poderan todos os galegos e galegas
vivir mellor que nada, porque ainda lle preguntábame miña nai a meu pai que por que se metía tan aí, e decía le decía ela a Amalia: os teus fillos faltalle algo de pan, faltalle comida, faltalle algo á mesa, non lle falta nada aos fillos de asentes que están nas aldeas, faltalle de todo. Entón, eu teño que luitar para que os fillos dos demais teñan os mesmos dereitos e os mesmos poder comer e poder disfrutar os mesmos que os fillos dele. Entón, para min iso me é moi importante, porque eu teño moita relación con a aldea e eu penso que é unha pena que non hai ningún dos gobernos que mire por a xente da aldea, por os rapaces que se teñen que marchar fora das aldeas, porque non teñen donde vivir, non teñen donde ganar cartos, donde tener nada. E mira, os campos baldeiros, nós chegamos ali e había de todo, ahora non hai nada. Ali na aldea onde vou eu non hai nada. Hai un cabalo, hai unha egua, antes había algunha 4 galiñas e nada máis. Os paseados que andan por ali. E a xente que planta 4 cousas nas leiras. Nada máis. Recamiñamos cara Castelao. Bueno, sí. Pero, claro, eu sei que Castelao máis Bóveda estaban en nese momento de querer que todo o mundo poidera disfrutar. A mí sentía unha admiración mutua e tiña unha compenetración mutua. É lógico que un mozo como Bóveda, porque era un mociño, home, xa plasmaba el tamén, cando chega a Pontevedra, se ve na tertulia con Castelao, con Paz Andrade, alucinaba ali, claro, con unha das figuras que culturalmente el admiraba, e a máis eran dous perfis totalmente diferentes e complementarios. Castelao, de feito, cando chega a Buenos Aires, colla Rodolfo Prada como se fora, decía, claro, eres el Bóveda de aquí. É dicir, Castelao divagaba moito, eran moi culturetas nese sentido, pero despois, xa o recoñeceu sempre, era pouco práctico. Entón, tiña un Bóveda, decía, eu teño unha idea, e despois viña un señor que a levaba a cabo, non? Entón, decía, executaba, sí. Claro, entón, claro, sentían admiración mutua. Castelao, Bóveda por Castelao e Castelao pola capacidade de traballo que tiña Alexandro bueno, despois, claro, temos que aí xa perdemos un pouco máis o fío anos despois, cando el marcha, pero temos que entender que ademais viviron momentos difíciles, como diste, momentos duros, moitísimo traballo, logros espectaculares, eso, por suposto, une, vamos, para toda a vida. Cando comezas algo de cero, construes o que construíron, etc., ainda por riba, remata como rematou, claro, que hai veces que non te dá ni para que un propio irmán dentro dunha casa ter ese mesmo grau de vivencias, ainda tendo consanguineidade, non? Por iso decía Castelao, o meu irmán pequeno, E despois decías preguntabas por, creo que non nos queda nada nesa parte, non? Por respostar. Non, perfecto, sí. E o do cadro, bueno, Viti, o cadro para min foi unha ledicia, porque sei que é unha cousa que fixo Castelao, pero chegou tarde. Para min, non sei, é que é difícil expresarme un pouco, porque tiven ledicia, pero tamén carase porque non o trouxeron os propios que formaron o bipartito, que tuveron que ser os contrarios, vamos decir, que eran os contrarios, o PP. Por certo, eu fui
a ver o cadro, invitada por o PP, e non me podo queixar de como se me tratou ali. De verdade que tratáronme o cadro e... Bueno, dubidamos en ir. Que? Dubidamos en ir. Dubidamos en ir. E despois dixen eu... Pola desembalaxe polémica esa de... Sí, porque desembalou el... Dixo que non coñecía a Bóveda. No, bueno, non sei como fora. Bueno, falaba do mestre, non? É dicir, o presidente da Xunta falaba de, bueno, que representa a los maestros represaliados, non? Me decía que odiaba a Bóveda, que tampouco lle podemos presupoñer dolo, e así non lo confesou despois. Sí. Claro, que descoñecía a parte da ciudad. Ele veille, cando fui ali, le veille un libro. No, 3. Bueno, le veille 3, pero bueno. Sobre todo, que falaba de Bóveda, diseño... Tres libros de Bóveda. 3 libros de Bóveda, diseño. Traigo isto para vostede, para que coñeza a Bóveda. E despois, en unha reunión que tuvimos tempo despois, díxome, xa leín o libro. Digo, pois, ahora apunte e faga o mismo que facía él. Non lle pides nada. Sí, vache dicir. Digo, xa non lle pides nada. Non, sí, claro, pedíalle moito. Non o fixo, porque eu non esperaba que se marchara de Galicia. Para mí foi un fracaso. Pois despois de eso, falabas da chegada do cadro, hombre, si son sentimentos, eu teño os diferentes a ela, por suposto, non? Eu quería abrazarme. Sí, a min, decir, bueno, a chegada é a chegada un símbolo, ven para unha exposición, e que claro, hai que evaluar o contexto tamén no que chega ao cadro, non chega ao cadro traído para, por exemplo, vamos a acotar o espazo no que temos que falar, nese sentido. O cadro existe primeiro, decir, o cadro é unha reproducción que fai o propio Castelao dunha primeira lámina que inclúe no álbum Galicia Mártir. Cando instauran en Buenos Aires, comeza no ano 41 coa instauración da homenaxe que hoxe chamamos Galicia Mártir, que ali foi o Día dos Mártires Galegos, Rodolfo Prada encargara a un escultor, que hoxe, desculpademe, non me lembro o nome, un busto de Bóveda, que ahora existe en bronce. De feito, na primeira foto que temos, pensábase que era o busto de mármol, pero non, era o molde de escayola porque se iba a facer o busto de bronce. Nesa primeira homenaxe non estaba aínda nada deseñado deso, entón non había nada para facer. E Rodolfo proponlle, e, oye, por que non pintas? De feito, Castelao xa había mal daquelas, non quería repintar. Veía mal. Repinta o cadro onde, xa cando fai inicialmente, pois, vese perfectamente o recoñecemento a faciana de Alexandre con toda a lógica, non? O que viviran, etc. Agora, o cadro como símbolo é pintado para a celebración, a conmemoración do Día dos Mártires Galegos. E chega aquí, falando diso na exposición, a Fundación participa no visado desa exposición que comisaría, ademais, Miguel Anxo, da Fundación Castelao, pero chega nun contexto para incorporar unha exposición, non chega nun contexto que botamos de menos, ou incluso que se quedara máis tempo para falarmos de por que foi pintado o cadro. Claro. Para que fixo Castelao ese cadro? Porque é un símbolo, pero precisamente como é un símbolo, leva detrás unha simboloxía, e a simboloxía é a reivindicación. Foi repintado para celebrar o Día dos Mártires Galegos. Que fastidia? Bueno, pois todo o que se move alrededor do cadro, este esquecemento que ocorre ali, que dubidamos, despois efectivamente recondúcese na inauguración, e Feijóo fai un discurso pois máis bovediano nese sentido, non? Bueno, hai que desculpar a todo o mundo en certo sentido nesta vida, pero o que non é desculpable noutro sentido que, por exemplo, nós levamos como fundación, xa antes de que viñera o cadro, un bo tempo antes, tentando non só reivindicar, senón institucionalizar autonómicamente o Día dos Mártires Galegos ou o Día Galicia Mártir, como se lle queira chamar. Eu, incluso ahora, co tempo son máis partidario do Día dos Mártires Galegos porque sona máis plural e dá máis a que non coñece de que falamos, dá máis, é máis preclaro o nome. Se falamos de marca, o Día dos Mártires Galegos, está claro, Galicia Mártir é máis abstracto, non? Mudouse ese nome despois. Bueno, quitando este inciso,
Chega ao cadro, baixa o cadro e sigue prácticamente a institucionalización no mesmo punto morto. É dicir, traes o cadro, fálase de Bóveda, fala de que estaba ali pintado, todo, vai 40.000 personas a ver a exposición, pero a simboloxía que o cadro representa sigue igual de esquecida no ano 21 que estaba no ano 16. Entón, sentimentos, pois o orgullo que veña de poder velo, indubidablemente, e máis eu estive na primeira viaxe para saber como ia querer a Argentina e tal, fun ao Centro Gallego, estaba en obras, non puiden velo, nin o busto, nin o cadro, o busto estivo desaparecido, mandarnos unha foto fai 2 anos, o Centro Gallego está desfarelado, é un cacao maravillado. Pero dito isto tampouco puiden ver, estando en Buenos Aires. Ela ir a Buenos Aires tamén é máis complicado, pois a súa idade, entón está moi ben que veña, pero debería vir acompañado, pois botamos de menos tanto a fundación como eu a nivel persoal, non sei ti, pero unha estrategia de consecución dos obxectivos do símbolo que se trouxe. É como se collemos a Catedral de Compostela, non? E poñemos unha maqueta pequeniña e a paseamos polo mundo inteiro para que todo Dios a recoñeza e diga, no, pero vamos a ir a Santiago, no, peregrinar no, gracias. Esta non vengan a ver nada máis, sabe? Despois la peregrinación non nos interesa. Pois se lle damos a volta, en certo sentido, eso foi o que ocurriu co cadro. Agardemos que algo axudou, pero non podemos reivindicar símbolos e non cumprir os obxectivos da simboloxía polo que se pintou. Eso é unha disonancia cognitiva na política da Xunta actual fronte ao que falamos de políticas, ou cando falamos de políticas de memoria. Sí, que bueno, ese cadro, ademais, eu xa falo de opinión persoal, pero eu creo que o lóxico que ese cadro en algún momento puidera estar incluso no Museo Castelao de Pontevedra, non? Coas obras Castelao. Eu sei que é complicado, non? Traelo, pero... Hai unha reproducción no museo. Hai unha reproducción, claro. Hai unha reproducción do cadro. É tamén complexo. É tamén complexo, porque se collemos ahora a Castelao, todos reivindicamos a herdanza de Castelao, de Bóveda, é dicir, todos os sentimos os que nos consideramos galeguistas de gente de bien, galeguistas de pro, non estes jaligistoños que andan por aí. Pero, quero dicir, cando reclamamos esa herdanza, ollo, porque Castelao, na súa herdanza, quixo que quedara sempre en Buenos Aires. Entón é complexo, temos que movernos nesa unha despois, ademais, que é propiedade de alguén ali, é dicir, é propiedade del Centro Gallego, terían que vendelo, é dicir, o Gallar poidéramos ir ali cun comando nocturno secuestrallo e traernos un cadro. É un encantado de telo en Pontevedra en vez de ali. É que dá medo, claro, sobre todo a situación na que está ali o Centro Galego de Buenos Aires e todo o patrimonio que hai aí dentro. Claro, efectivamente, entón, Castelao quiso que quedara así. Claro, ahora, se Castelao soubera no seu momento cando dixou verdade que iso iba a acabar ocurrindo que ocorreu agora, pois posiblemente o mellor, pero xa son hipóteses, diría, non, entón que vaya a un sitio onde este ben. Cando Castelao fai eso, el Centro Gallego, Buenos Aires, eso era espectacular, pero xa non no sentido do continente, senón no contido, eso tiña unha vida e xa non cultural, é dicir, a resistencia política da idea de nación e do partido galeguista, etc., pervive ali. Aquí desaparece, indudablemente, non? Aquí é coartada violentamente. E eso trasládase ali, entón, é lógico que fixera. Dito isto, claro, entón queda ali, claro, é complexo. A mí se me preguntas, personalmente, tamén prefiro que este aquí, porque ali hai pouca xa vinculación, non pinta nada, pintaría máis aquí que algo agora mesmo, pero teríamos que traballar facendo hipótesis sobre o que preferiría Castelao hoxe en día. Esas hipótesis sempre son complicadas, porque cada un temos unha idea. Se xa con herdanza física de Catroleiras aquí andamos a fouciñazos, imagínate con legado así. Sí, que por certo, bueno, ti falaba desa xunta, eu tamén, se me poño a falar da nula política a respecto da memoria histórica que ten a Xunta, péchanme aquí o directo o que solto pola boca, pero sí que vos conseguistes algo, e é que en Pontevedra xuntades no 17 de agosto a todos os partidos na homenaxe a Lina Caeira.
Quero dicir que é algo incluso sorprendente porque non adoita suceder con outras persoas asasinadas noutros lugares, non? No, hombre, pois tamén é complexo e hai que manexalo con cuidado. Ese é un traballo de fondo de moitos anos, moitas reunións. Aí hai un chollo detrás que non se percibe e, claro, é unha larpeirada para a imaxe pública do político de turno. É goloso aparecer onde está Bóveda. Eu sempre digo, moi ben, pero isto ten que levar máis aló. Por que digo isto? Porque ahora incorpórase xente nova, pero é certo que no primeiro momento que falamos de institucionalizar o día da Galiza Mártir, enterouse o representante do Partido Popular en Pollo, Ángel Moldes, quixo asinar a institucionalización e votou en pleno. Foi o primeiro representante do Partido Popular que asinou e que apareceu ali na homenaxe. Sí. Ten todo o dereito. Cal é o problema? Claro, que o gallá viñera xente, pois, bueno, e así o falamos noutras veces, a nivel persoal, co presidente da Xunta, e andivemos, claro, pois agora se nos jodeu a negociación. porque estamos aí. Estamos aí. Pero, claro, oye, por eso digo, é complicado, porque nós non somos tontos, nin tontas, nin a fundación, nin personalmente, tampouco queremos poñerlle estes caramelos golosos para que a xente se veña a facer as fotos en algo que despois eu sempre digo, decir, claro, oye, o administrador é administrador. Pode facer as fotos que queira, pero despois a súa laboura se vimos o Galiza Mártir hai que empezar a apoiar as políticas de memoria. Non vale traer o cadro e non facer nada, nin vir un Galiza Mártir e non facer nada. É certo que se van conseguindo cousas a base de moito falar. Non é o mesmo que vaya eu, que non teño que se me ve que teño ideoloxía, por suposto, seguirei na tendo, non? Pero que non teño unha afiliación política nin traballo para un partido político. Isto ten unha complexidade. Cando nos presentamos unha petición que se enviaron a todos os concellos do país, a petición de institucionalización, enviouse a todas as administracións, é dicir, deputacións, concellos e xunta. É dicir, dende autonómica hasta estatal, hasta local. En todos os ámbitos foi registrada. Foi respostada incumplindo a legislación, por certo, me parece que nos respostaron un 5 ou 6% das entidades. E incumplen a legislación. É dicir, a petición tal como está formulada debe ser contestada de por qué sí se leva pleno ou por qué non se leva pleno ou por qué non votada. Moi poucos concellos o cumpliron e moi poucas deputacións daquela. Ahora vanse sumando. Facendo este inciso para aclarar tamén en que terreno nos movemos nestes asuntos. É máis lógico que consiga eu porque, claro, tristemente, e con toda lógica, hai unha percepción ideolóxica detrás da memoria histórica. E hai un medo a perder votos, a que outro gañe terreo. Entón, cando esa petición a presenta un partido, a pesar de que eu teño falado con xente que está convencida que se debería aprobar, claro, é que se la aproba é un punto para o partido contrario. Pois ao mellor nun concello un concelleiro menos. Entón, eles traballan, é dicir, ao final, a clase política, os electos, traballan dende unha perspectiva non de cohesión social baixo un prisma dunha memoria democrática dos dereitos humanos, senón desde un prisma, claro, de partido-empresa, que é o que temos hoxe en día tamén. Partidos hoxe en día son partidos-empresa. Necesitan gañar para gobernar a administración para despois nutrirse e poder seguir gañando máis. Este é o sistema que temos montado, tristemente. E iso afecta a este tipo de peticións. Cando eu consigo sentarme e explicalo máis ou menos así, como vos estou explicando a vos, pois depende de quen teña diante, con as verbas, con outras, máis, a veces apreto máis, a veces teño que afloxar, consíguese moito máis, consíguese este traballo da Fundación, do secretario Ernesto Vázquez Rey, sobre todo, que foi o ideólogo desta petición, de todo o padroado que apoiou de inicio, é dicir, un traballo colectivo, de ir conseguindo que esta xente veña a homenaxe por ese... E mira ti que triste, ou incluso que xa di moito da situación actual dunha sociedade que veñan todos os partidos a homenaxear a Bóveda sexa motivo de anécdota. Claro, que eso xa nos indica do problema, é dicir, a índole enorme do problema que temos é, oye, van todos a homenaxear a
todos que se din galeguistas, todos. Aquí non hai ninguén gobernando nada que non se teña autodenominado galeguista. Entón, van a homenaxe a un galeguista que foi asesinado por galeguista e alucinamos. Entón, ese é un dos grandes problemas. Iba a decir algo que se me quedou algo na petición, pero bueno, se me ocurre xa digo despois. Sí. Non sei se con eso xa damos un pouco de contexto. Efectivamente, é unha cousa, agardemos que cada día sexa menos rara. Eu sempre explico, é dicir, claro que se aplica ideoloxías a certas historias, claro, cando falamos de... Dame un segundiño que vou enchufar, que xa me está avisando isto. Vale. Aí, que xa se me vai a luz. Ben, claro que conleva ideoloxía a memoria democrática, pues, indudablemente. Neste país, pues claro que conleva ideoloxía, non? Ou debería estar capitaneando pues, o Partido Galeguista que xa está prácticamente extinto. Isto así, non? Se non seríamos que deberían facer gala disto. Agora, falamos de dereitos humanos. Eu sempre digo, vamos a ver, isto é unha petición tal. Cando empezamos a darlle voltas, empezan con tarrollos, e digo, pero vamos, aquí apoiamos os dereitos humanos ou non? Vostede que está diante miña falando esta petición apoia os dereitos humanos? Sí, digo, pois xa está. É que un pouco máis temos que discutir. Sí. Estamos falando aquí de homenaxear a claudicación dos dereitos humanos por un réxime dictatorial. E, por suposto, homenaxear de quen creemos que vimos, etc. E dicía isto por outra historia. E sería fundamental que se normalice. Pásanos outra cousa. Por exemplo, Bóveda tamén solapou, ahora se está traballando moito, pois xente como Monse, e outra tantísima, Lourenço Fernández Prieto, non me sei voces, autores a nivel local, Pepe Álvarez, bueno, vénseme a cabeza eses. Podíamos estar falando de 400 persoas que traballan na memoria de xeito prácticamente máis voluntario, e sobre todo voluntarioso. Porque aquí rédito económico, o que normalmente facemos é palmar pasta, movernos por los sitios. Que tamén a veces se ve la fundación, me parece que temos aquí hasta sueldos, ¿no? Sí. Os cartos son xustos e isto faise a base de vontade. Por que digo isto? Pois, cando se fai o Día das Letras Galegas, non se leva homenaxeando a Rosalía de Castro todos os anos co Día das Letras Galegas. Escolles unha obra como símbolo e cada ano falamos dun autora ou autor no Día das Letras Galegas, porque ademais hai que facer a perspectiva de que efectivamente esa cultura pervive e de que hai letras galegas vivas. Pois nós deberíamos tamén estar traballando, decir, o Día Galiza Mártir, a Bóveda é indisociable do Día Galiza Mártir, porque instaurase no día que los asinan, pero teríamos que estar dedicando durante todo o ano as vidas da xente. Non podemos deixar o Día Galiza Mártir a irnos laiar a caíra. Temos que convertir o Día Galiza Mártir nun ano onde que o que fixo Bóveda para que o mataran? Pois o que estamos falando agora. Oye, pois que fixo o Peinador para que lle quitaran os terrenos onde está o aeroporto? Ou Poza para que o fusilaran? É dicir, que fixo toda esa xente para que estemos homenaxeándos aquí? Pois durante o percorrido, ao longo dese ano, irmos falando das vidas. Cando conto así, é certo que noutras cabeciñas que son un pouco máis rancias, cambia o prisma. Porque a xente teñe medo. Claro, es que eso ya pasou, hai que olvidar, e todas estas excusas manidas. Pero certo é que o Día Galiza Mártir, por eso me gusta máis nese sentido, o Día dos Mártires Galegos, danos pé a falar de unha serie de vidas truncadas coa que calquera de nós, cun mínimo de sesera e de vontade social, e un cidadán normal e corrente, síntese identificado perfectamente. Xustamente con que non se vai a sentir identificado nunca é cos asasinos, cos que provocaron que exista o Día dos Mártires Galegos, ou a Galiza Mártir, ou veñan outros jalipollas, con perdón, a decir que facemos mal. No, pero sin perdón ningún. Pero tamén hai unha cousa, é que tamén tanto decir que hai que pechar as feridas, que a mí ainda non as pecharon. Pecharame un pouco si chego a vivir e teño a sorte de que o suicio de meu pai se anulo. Esa ferida pois pode ser, pero as demais non as van a quitar, porque pasar anos lonxe de pai e de nai, eso non me pode quitar ninguén. Moitas veces teño unha das fillas que me berra un pouco, porque di que estou, todavía teño aí e tal. É que non se pode olvidar o que ti pasaches. Na vida, eras unha nena, eu marchei daqui de Pollo aos 8 anos, e volvín aos 20.
E marcada o resto da vida. Marcada por todo. Porque, ademais, eu fixen magisterio. Eu fixen oposición de magisterio. Eu aprobei a oposición de magisterio, pero non me deron plaza por ser filla de Bóveda. No. Ti crees que eso non... Hai que olvidarlo. Marca, Eso que te digo agora. Non o podo olvidar. Claro. Non o podo olvidar. Sí, fui funcionaria da Facenda, pero eu hubiera sido moito máis feliz sendo mestre. Porque a min gostábame a ensinanza. Pero non me deixaron. Entón, Claro. fui a Madrid, pareime, ganei as oposicións, marchei a Badaxoz, onde estivo Castelao. Por certo, ali fui eu. Estive solo 6 meses. E despois voltei a Pontevedra. E que a xente, compañeras de magisterio, tiña unha compañeira única que falaba comigo, porque era unha rapaza así, máis ben, como dicían as outras, pobre, que non a consideraba pobre, era ben rica, que era un encanto de rapaza, que é a viúva de este que foi profesor de ballet, bueno, que agora non me sale, de Agustín, o nombre era Agustín, e esa rapaza se portou comigo divinamente. As demais dabanme de lado, en toda unha clase de persoas. Dabanme de lado, non molestáballe a miña presencia. Iba a falar con unha e se marchaban. En cambio, esta rapaza sempre falaba comigo. Foi a que me fixo un pouco alegre o último ano de magisterio que fixen en Pontevedra. Sí. O sea, realmente a ti marcaronche por quen era teu pai e xa non digamos a túa nai, non? Que moitas veces falamos as persoas que asesinaron, pero non, como neste caso, Amalia, os que quedaron, que tivo que facer ela de nai, de pai, co estigma, non? De quen era o seu marido e que quedades marcadas por esa xente, non? Pois sí. E despois, claro, 5 fillos, ela traballaba arreo, traballaba todos os traballos que lle daban extraordinarios, nós, cando mirábamos a nosa nai, era pois un domingo, porque hasta os sábados traía traballo da oficina, traballos extraordinarios. Tiña 5 fillos que non tiñan traballo. Claro. Entón, fomos indo todos un pouco. E decían que, gracias a ser que nese o apelido, que tiñamos a oposición de Facendo. Ai, sí, narices, decía eu. Eu traballei arreo para poderla ganar, que non me deu ninguén. Claro. Foi a Facenda porque era donde había oposicións e como magisterio non quería voltar porque sabía que non me iban a aprobar na seguinte, para que iba a facer oposicións. Sabe que vai saber o que ibas contar nas clases. Eso é. Un perigo andante daquelas, claro. Anos 60, unha filla dando clase. Dando clase. Estaba apañado o réxime. Sí. Que bueno, que eu non sei como... Hai que cuidalas e xanalas, pero non se poden olvidar. No, pero decías ben que efectivamente, claro, houve un tempo onde entonamos a mea culpa, que traballábamos moito na recuperación das figuras dos homes, que ao final foron os que máis levaron ese papel, porque a sociedade aquelas mandaba nese traballo, e deixámoslo as mulleres, pero é curioso, porque podes analizar, por exemplo, o patrimonio oral, que é un patrimonio recoñecido pola UNESCO, se o trasladamos, se o traspolamos un pouco de memoria, de que embebemos, é dicir, o 95% do patrimonio recopilatorio sobre memoria de toda esta xente ven dese patrimonio oral, que a súa vez é un patrimonio recoñecido, e foi depositado nelas. E, por suposto, moitas veces había tamén unha perspectiva de incluso como vencidas, pero, é dicir,
Claro, aquí cada un sabe as súas. Eu, por exemplo, que estive destinado na guerra de Yugoslavia, non sei se sonará, anos 95, 96, antigo por aí, é dicir, xa manter a compostura e a capacidade de salir adiante despois de traumas así, é motivo de homenaxe perenne, absolutamente. E sinda por riba, moitas mantiveron esa memoria, e incluso foron algo antisistema nun momento onde quien tiene culo tiene miedo, e podías te meter en problemas graves, ou algunhas que se meteron, de feito. Sí. Pois claro que motivo de homenaxealas. Claro. O cual hai que pechar un pouco ese círculo, efectivamente, e non é... moitas veces agora se ve tamén por este rollo da cuota de sexos, non? De como homenaxeamos agora os homens, hai que homenaxear as mulleres, non. Homenaxéase e trabállase perfis diferentes, porque cada un mantivo o seu perfil sobre os dereitos humanos, sobre a democracia e sobre o exemplo que pode ser para nós nun futuro dun xeito diferenciado. E deso temos que beber, dan balas dúas, é dicir, do represaliado do traballo en vida e de quen sufriu despois e foi capaz de manterse ata agora dese outro traballo en vida que tamén podemos absorber perfectamente para seguir mirando cara adiante. Sí, e de feito, bueno, se está empezando a recuperar a memoria destas mulleres tamén que quedaron, non? Ou doutras que tamén loitaron e tamén foron represaliadas. Aí temos o caso de Amalia, que ten, se non me equivoco, ten un parque en Pontevedra, non? Co seu nome. Un parque? Sí. Parque Amalia Álvarez. Falouse dunha rúa, foi unha iniciativa no pleno do Concello, inicialmente falouse dunha rúa, pero, bueno, tamén había bastante xarrueiro vinculado a Bóveda, entón, bueno, daquelas o equipo de goberno decía que, bueno, como xa había rúa Alexandre Bóveda, estatuas de Bóveda, outra estatua de Bóveda aquí en Pontevedra, que unha rúa tal e decidiuse finalmente facer o Parque Amalia Álvarez, plantouse unha das súas árbores favoritas. Na moción, que foi unha moción de Marea, por certo, de adicarlle unha rúa a Amalia Álvarez. Sí que viña recollido despois poñer un piñeiro en símbolo. De aí houve sí que diverxencia porque o piñeiro tampouco é o símbolo da Amalia. Se queremos falar da Amalia non podemos falar da árbore contra o que fusilaron os gomes, senón que tenemos que falar da árbore que lle gustaría plantar a Amalia. Elas coñecían ben cal era a árbore, plantouse esa árbore que era un magnolio de folla caduca. Sí, caduca, sí. Que, bueno, agora, ainda que queda moito, quero dicir, queda moito por facer, non? Pero eu supoño que vos vedes avances nestes anos, quero dicir, eso, Bóveda ten institutos, ten rúas, ten estatuas, non? Entón, quero dicir, houve un avance, non? A respecto da dignificación da súa figura. Sí, avance a todos os niveis, de Bóveda e dos demais. Hai un avance significativo, xa de fai un tempo. Mira, e antes, cando falábamos, volto atrás aí nunha desas preguntas que tiñamos, ou cando falábamos de ese Bóveda descoñecido, para que poidades ver todas e todos, o descoñecido que, por exemplo, quen queira, vai un paseo polo Grove, entre a confluencia onde remata a Rúa Castelao e comeza a Rúa Alexandre Bóveda, hai unha pequena praza, ali hai un monumento precioso, chantado, o ilustre escritor Alexandre Bóveda. Ilustre escritor e galeguista Alexandre Bóveda, me parece que di. Sí. Que, claro, precisamente non era escritor. Entón, hasta chegamos a poñer monumentos a cousas que non foi. Eso é parte tamén da... nombran en moitas cousas, nombran o escritor. Ele escribiu moitas cousas, pero non hai cousas escribir libros. Pero dito isto, sí, hai un avance grande. Ten lógica, é dicir, unha é por un traballo de fondo que se leva facendo e dúas é porque os tempos acompañan a entendermos un contexto diferente. Claro que avanzar nestes tempos, é dicir, facer estes avances nos anos 80, onde aínda seguían ocupando postos na administración os que antonte eran colaboradores dunha dictadura, era inviable. É dicir, claro, esta xente negábase en rotundo a facelo, ou aínda que non quixeran facer, en petit comité decían, bueno, no seu momento, claro, isto é complicado, etc. Entón, claro, temos que acabar a que toda esa xente abandone, é dicir, a que se transforme o poder político e o poder social
noutra xente que non ten inconvinte en falar dos represaliados como figuras a homenaxear, porque antes desto era inviable. E dase ese avance. Dase outro avance no recoñecemento, nos traballos de investigación, é dicir, hai todo un contexto dende universitario, ate social, ate político, ate cultural, que fai que despois nas pequenas localidades Bóveda é recoñecido, pero que ahora a nivel local hai cantidad de xente que era descoñecida e vai tendo a súa estatua, a súa rúa, pois como debería ser, o que falábamos ao principio, decir, fanse as cousas en público porque ademais hai un componente importante, que non falamos diso, é dicir, os asasinatos, os paseos, tiñan un componente público, é dicir, aplicábase unha violencia que se facía, non se asesinaban en secreto, xulgábanse públicamente, convertíanse en xuizos sumarísimos esas farsas, pero facíase publicidade ao asesinato, porque eso tiña unha motivación política, que era o control pola violencia do poder, que ademais eso chamase terrorismo. É dicir, conseguir a través da violencia obxectivos políticos. Isto ten un nome de dicionario, en galego e en castelán, terrorismo. De Estado ou chamalle X, pero é terrorismo, non? Por eso, a veces eu teño me referido a como políticas terroristas e a xente tolea porque só pensa o terrorismo actual, era eso. Claro. Dito esta pequena trangallada. Eran asasinatos públicos, requiren voltar á mesma esfera. Se asasina para conseguir algo públicamente, requerimos que os asasinados volten á mesma esfera pública. Non foron asasinatos privados. Non nos pode decir agora o Estado ou as administracións, bueno, isto ten que quedar en homenaxes privadas. Non. É dicir, houve xente que chegou á esfera pública a base de asasinar públicamente, elevou a súa rúa, pois hai que quitarlla, e que alguén que foi asesinado públicamente teña seu espazo público, coa súa simboloxía pública, de por que foi iso. Eso parece que vai calando. Moi paseniño, porque, pois, indubidablemente, hai moito medo. Por exemplo, aquí un medo tremendo dentro das políticas da Xunta a que eso provoca unha ruptura interna cando aquí está aglutinado o voto dende máis centro galeguista, absolutamente, que o ten pois, o Partido Popular, o partido mayoritario da autonomía, ata perviven membros da Falanxe votando. Aí, entón, claro, eles tamén entendo que teñen o seu medo, non o comparto, pero comprendo que teñen o medo a que se meten e abren ese melón, claro, pois perdan nicho de votos, ou penetra aquí, por exemplo, pois Vox, como ocorre en outros sitios, non? Claro. Entón, ese medo non lles deixa nunca avanzar, cando debería ser avance moitísimo máis grande, porque ou o facemos ou seguimos claudicando os dereitos humanos. Hombre, eu, dende a miña humilde opinión, unha democracia, se xa partimos de claudicar dereitos humanos, mal vamos. E así nos vamos, en este sentido. E bueno, volvendo xa entrando na parte final, bueno, esta ti comentabas, non, sobre o que vos dicían de que hai que esquecer e tal, claro, eu sobre ese discurso eu teño a miña opinión e é que nos podemos ver, non, no día a día como as víctimas de outros conflictos son lembradas, homenaxeadas con total normalidade. Sin embargo, cando se fala das víctimas do franquismo, sempre xa eso, non hai que esquecer eso como a cousa do pasado. Claro, aí hai un componente ideolóxico que non se quere dicir, por iso se usa ese argumento, non? Entón, vos que lle diríades eso? Pois a xente, tanto a xente que non viviu todo isto, a xente máis nova, que todo isto lle queda moi lonxe, que lle diría sobre a necesidade de manter viva a memoria histórica, e tamén a xente que di pois que hai que esquecer, pasar páxina e vivir o presente, non? Pero moita xente de que di eso non lee o que hai, nin o que hubo, non? Porque é moi fácil decir, hai que olvidar, pero ti pensa o que pasou. Se che pasara a ti, que farías? Pensa un pouco. E pensan os demais, non pensas en ti só. Eso a mí non me importa, porque non. Ti pensa o que pasou esa xente é o que che pode tocar a ti. Entón, cambias de parecer. Non crees? Sí, pois
a nivel social e cultural, obviamente, esquecer ou facer unha historiografía, que non historia que reinventar esa historiografía. Claro que temos un problema tamén coa súa complexidade por anos de dictadura, por unha intervención sociocultural na propia sociedade durante moitísimos anos que nos vai costar, cando mínimo, outros tantos en poder recuperar. Pero, é dicir, non se pode esquecer que hai uns dereitos que temos que cumplir como ciudadanos, non se poden esquecer os dereitos humanos, senón mal vamos. Eu moitas veces cando me din tamén son feridas, antes refería a estas feridas, e digo, mira, isto como se ti estás na cama do hospital, está todo médico que te atende, e dinche, no, mañá te vas de alta así, con el corte abierto, porque ahora 2 cirujanos de outro estado acaban de decidir que estás curado. Sí. Pois isto foi o que ocorreu aquí. Aquí unhos señores que con intereses propios, que ni pinchaban ni cortaban, e dixeron, ya está cerrada la herida, pasamos página. Oye, cojonudo, por un símil médico. E despois, a nivel social, é dicir, eu a ninguén lle gusta nin convivir, nin ver, nin padecer, nin ter cerca a ninguén con Alzheimer. Eu entendo que a ningunha sociedade lle apetece padecer Alzheimer. Se collemos, se aplicamos ese esquecemento por intereses, ou xe coa memoria, pero que ese mesmo esquecemento que pervive a nosa cultura e incluso pervive nas esferas de poder, tardaríamos tempo tamén, pero lo podo enfiar perfectamente calquera que queira, googleando un pouco xa se entera, como despois o propio Estado aplica, como lle funcionou con memoria, o aplican os dereitos colectivos, aplican o accidente do Albia, é dicir, van aplicando según intereses políticos. Entón, se compramos que eso é bo, é dicir, que eso ten unha boa resolución, esquecer os feitos inxustos, fixemos o peor negocio político que pode facer unha sociedade, que deixarlle o poder que decida en cada momento que é o que temos que lembrar e que é o que temos que esquecer. Un absurdo total. Claro, isto explicado así, pois a quen entenda un pouco, sinceramente, o sea, chegado a esta idade hai xente coa que a veces discuto destes temas, antes discutía e tentaba facer razonar, pois agora onde non hai non se lle pode rascar. É un discurso manido que calou, pero que hai que ter, sobre todo, didaxis nese sentido, non só é cambiar rúas, hai que ter unha política didáctica, que, polo de agora, nos partidos, en todos os partidos mayoritarios a nivel estatal, ni está ni se le espera, como le decían o día do 23F. Non chega esa política, mentre non hai unha didaxis a nivel, pois incluso curricular, a nivel social, buscar os xeitos de como facer permeable esa memoria cara a mocidade, seguiremos todos pois polarizados nese sentido. Claro. Beneficio? Ningún, pero a pouco que o razone. A pouco que se razone, xa calquera percibe que eso non ten beneficio ningún para a sociedade. Sí, que ao final é un discurso ideolóxico que calou nunha parte da sociedade e que claro, que ao final, claro, poderíamos falar pois dos milleiros de persoas que hai en España nas cunetas, non? Poderíamos falar de moitas cousas que motivan que haxa que seguir con esta loita, pero claro, non interesa falar diso, sino interesa ao final, bueno, pois o discurso que se di sempre, non? Hai un problema, perdona vos, tamén grande, en esto están as querelas, é dicir, hai un problema grande, é dicir, o Estado español ten un problema grande, porque moito do patrimonio que hoxe é público tamén foi, e sempre deixámoslo de lado e non convén deixar de lado, é dicir, hai unha parte de recuperación dos dereitos, unha parte de recuperación cultural da memoria, e despois hai outra parte económica, que o Estado non quere abordar nin de coña. Por poñer un exemplo, pois mira, fai un tempo salía nota de prensa fabulosa que en Cotobade, nunha zoniña pequena, non me lembro o lugar exactamente, do Concello de Cotobade, recuperaba o Concello a casa para o pobo que lle fora expropiada polo franquismo a un, non sei se era un sindicato de canteiros ou así. Bueno, había unha xente no lugar, canteiros, que chegou o franquismo, esta casa é para mí. Pum, uns tiros, outro fuxen e ahora me la quedo. Eso pasou ao patrimonio do Estado. E ainda, a pesar de construir a eles, a xente do lugar, sus antepasados construir a casa, poñer a pedra, poñer a laboura e tal e cual,
75 anos despois, ten que chegar ao Concello e voltar a pagar polo mesmo ben para que volte a ser público. Pono este exemplo porque deso hai unha barbaridade de bens expoliados. Hai outro interés que son as grandes corporacións, empresas. Hoxe en día estamos enfiando perfectamente económicamente como pasou a fortuna da República a fortuna dos afectos al régimen. E ninguén quere quedarse sin su pasta. En este estado menos. Entón, abrimos ese outro melón. E máis, eu poño o caso da casa porque na legislación vixente é o único caso que un pode vender un ben roubado e outro compralo sen caer nun delito grave. Pois eso darse cos bens expoliados a todos os republicanos. Entón digo, hai unha perspectiva cultural, vamos a recuperar as calles, pero pechemos as feridas, ten debaixo unha perspectiva, é dicir, ten unha faciana económica de o Estado teme dun xeito brutal que efectivamente, se algún día recuperamos, Bóveda pouco tiña, con 33 anos, pero que aquí está, en Pontevedra, por poñer outro exemplo, non foi Poza, foi Amancio Camaño. Amancio Camaño. Por poñervos un exemplo, e como eses, podemos largar aquí 4.000 de número, 4.800 e pico casos, de un tipo que era médico, xa de boa familia, que tiña unha zona urbana, unha zona que ora é a Pontevedra do centro, é dicir, tiña el tal o su sanatorio, é dicir, a este señor, collerono, fusilarono, e meteronlle unha multa daquelas de, se mal non me lembro, 2.300.000 pesetas. É como se agora che soplan 2.300.000 euros. Chegaron a devolver un pequeno solar, máis os solares todos, os sanatorios solares. A esta xente, habría que dicir, moi ben, non só recuperamos a figura, senón que todo isto que lle expoliou, o Estado franquista, como aquí fixo unha reconversión sen xuizos. É dicir, o Estado dictatorial pasou a ser Estado democrático o día seguinte. Os tribunais, os mandatarios, o propio Estado, a propia estrutura estatal, quedou cos bens que expoliera o franquismo, quedou coa democracia. A este señor habría que devolverlle agora, pois cando menos 5 millóns de euros, todos os terrenos, compensalo porque ali xa se construeu, etcétera, etcétera. Se aplicamos paso por caso os 100 e pico mil que a nivel estatal temos perfectamente dictaminado como se lle foron expoliados os bens, o Estado cágase, digo. Porque xa teríamos que empezar, por exemplo, a falar de Fenosa que fixo presas con traballo esclavo. Por poñer un exemplo aquí, como eso moitísimo máis. Entón, había que empezar a aflojar unha de pasta que o propio Estado este quen este tenlle pánico. Porque o administrador ve as contas e di, ostras, que desto que tengo, pasado mañana, cando faga isto, teño a metade. Entón, eso, hai un problema cultural, hai un problema de memoria social, pero que hai outro problema que ninguén quere abordar e se oculta baixo ese sofisma de hai que olvidar, porque todos os que están ali e chegan ali arriba saben perfectamente que habería que empezar a afloxar unha cantidad de pasta inxente e non están pola labor. Ninguén está pola labor. Diga o que diga, lo podo asegurar, porque o día que esas contas as teñamos preclaras, aquí falamos de miles de millóns de euros. Sí. No, outro día falaremos da estafa que foi, ou polo menos para min, vamos, a transición, a lei de amnistía e todo iso que nos trouxe os problemas do que ti estás falando e efectivamente xa non é só a recuperación cultural e da memoria, senón todas as expropiacións, roubos e tal, non? De feito... A transacción, a fabulosa transacción española, que foi o que... O Partido Galeguista tamén lle quitaron o que tiña. Sí, non, quitaron todo, como foi unha transacción, é dicir, hoxe son procurador a Cortes franquista e mañán xa son delegado do goberno democrático, houve casos así, é dicir, dun día para outro, pois, igual que a audiencia, que o Tribunal Orden Público reconvertiuse en 3 días, despois dun festivo de Reis, en xaneiro reconvertiuse na Audiencia Nacional. Os mesmos magistrados. É dicir, que antes te condenaba por andar repartindo pasquines defendendo a votación democrática, mañán pasaba a non poderte condenar porque eso xa era un acto democrático. É un absurdo brutal. Así temos os problemas que temos. Como dicía, para unha longa... Despois temos outro problema gravísimo e tamén resposta a por que seguimos así. Hoxe en día, a democracia aínda ten clasificados como documentos confidenciales mogollón de documentos de finais da dictadura.
por suposto, xa do 23F non hai quen acceda aí, pero é que seguimos a investigar de onde salen cantidad de patrimonios de grandes familias, de grandes empresas deste Estado, non se pode porque moito está clasificado ainda. Decir, hai documentos do ano 60 que son documentos inaccesibles para a ciudadanía. Sí. Transparencia. Unos din de transparencia. Sí. Transparencia será levar un picardías pola noite, porque... Sí, está claro. De feito, preguntan aquí si tedes esperanza de que a xustiza argentina faga xustiza, algo que aquí non foi posible. Por respostar breve, esperanza, sí. Claro, mantémola, indudablemente, temos esperanza. A esperanza temlas en moitas cousas. Se hai algo que herdei, cando menos da miña boa, é a esperanza. Herdo da miña nai é a esperanza. Seguirei transmitindo a esperanza de herdanza. Desesperar non leva nada e perder a esperanza, ademais, é un fracaso social. Absolutamente, en calquer eido, non? Esperanza, sí. Que cada día está máis difícil, tamén. De feito, por exemplo, Servini xa era maior cando iniciou a querela. O Estado español non lle fai máis que poñer trabas, está super maior, colleu o COVID ainda por riba, está mal, está fastidiada, e a única magistrada que andaba un pouco con ese tesón de empeñarse en demostrar que aquí eran cremes de lesa humanidade está inactiva judicialmente falando. Entón, ten que vir algún magistrado e os que están agora, polas últimas novas que temos, non están moito pola labor. Entón, dende Argentina non. O mellor, con sorte, hai varios casos que foron levados ao Constitucional, é dicir, o proceso todo judicial, non? E chegaron ao máximo tribunal e lle foi denegado, pois, os denunciantes e agora poden acudir a Bruselas. Entón, o mellor ali abres algunha vía que poida ser. Poño, por exemplo, non é o mesmo caso, é máis complexo, é diferente, pero as cláusulas suelo, segundo todos os tribunais españois, eran perfectas. Aquí non había ningún problema con as cláusulas suelo. Chegou a Bruselas e nos dixeron isto é máis ilegal, calquera auxilia xa, vamos, pasas o papel e xa chega a ilegalidade. Pois nestes casos temos, eu tamén conservo, se acaso mellor máis esperanza, porque é certo que Bruselas fai moita máis presión pola ascripción económica, fai moita máis presión en España, Bruselas, que o fai Argentina. Pois, oxalá ti sigues tendo esperanza. Eu teño esperanza a ver si, antes de morrer, podo ver eso, pero se non, polo menos que ti o veses. Home, mira, a nos fastidianos porque, por exemplo, a boa Amalia, tua nai, xa nos últimos anos xa tiña un obxectivo que era lograr que alguén lle dera nun papeliño, eu decía, un papeliño, unha miseria, que diga que seu home fora asasinado injustamente. E non o conseguiu. Conseguimos, en base á Lei de Memoria Histórica aprobada por Zapatero, que nos viñera ese documento de rehabilitación que firmou el ministro catalá, en nome del presidente Rajoy, cuxo avó traballou codo a codo, por certo, con Alexandro Bóveda na redacción do Estatuto de Autonomía. Sí. O avó de Rajoy, Enrique Rajoy Lelú, prestixioso abogado represaliado tamén, non tanto como Bóveda, pero tamén lle costoulle bastante traballo remontar despois da súa vida, despois de participar niso. Foi Lelú. Sí, facéndose inciso este documento que che dan agora bueno, que a democracia recoñece a persecución e violencia, que mira ti a que absurdos chegamos, que podemos sancionar unha lei que diga que hai señores que foron perseguidos, asasinados, como di o documento. Tería que telo, non lembrei, para ensinárvolo. Pero que nun documento que non é oficial pola lei, un documento de recoñecemento, é dicir, non vale para nada máis. Honorabilidade. Sí, para decirnos que Alexandro Bóveda foi perseguido, sufreu persecución e violencia en nombre da democracia. É dicir, recoñecemos que houve casos de crimes de lesa humanidade que non teñen prescripción, porque cando ti sufres persecución ou violencia por causas ideolóxicas, eso crime de lesa humanidade, os crimes de lesa humanidade non teñen prescripción pola legislación internacional, co cal a lei de amnistía non computaría para poder ocultalos. Por resumir moito, non? Este terreno que nos movemos tamén. Temos ese documento. Mira que absurdo, que Chodán tan tranquilos firmando non vale para nada.
Anulación da sentencia. Agora hai esta vía que están coa lei que iba a salir, que despois tiveron que retirar porque non estábamos contentos con esa lei, porque o que pedimos é a nulidade das sentencias. E onde quero chegar con isto? O melón que falábamos antes. Se hai nulidade judicial das sentencias, é dicir, se eu... para que esa nulidade non quere decir que el gobierno nos diga que Bóveda que foi moi mal matado, que está anulada. Non, ten que haber un procedimento judicial que colla o procedimento sumarial de Bóveda e faga unha dilixencia por un xuíz do Estado que diga que efectivamente ese xuicio ese procedimento fica anulado. Ahora, con eso, pois Camaño ou calquera pode decir, moi ben, onde está lo mío? É dicir, daños e perjuicios, todo o que me quitaste... Camaño y la familia. Las familias. Calquera con ese documento poderíamos ir ao Estado e decirle, moi ben, pois ahora teñenme que indemnizar. Nós non procuramos, por suposto, pasta. Pero a veces eu penso, digo, non queremos el dinero. Ostras, pero que se non conseguimos el dinero que lle foi retirado a toda esta xente, van a seguir mandando os mesmos. Porque chegaron a gobernar hoxe en día e siguen mandando ese poder en la sombra do Estado facéndose cos cartos dos que mataron, carallo. Entón, señor, vamos ter que empezar a pedir cartos para poder remontarnos un Estado, é dicir, reinventarnos un Estado, e para eso fai falta pasta. Vivimos en un mundo que vivimos. Entón, dito isto, esperanza, toda complicación sigue sendo moitísima. A pesar de los brindis al sol todos que se fan aquí a nivel prensa, a complicación é grande, pero polo que vos digo tamén. Porque non se fala deso, ocúltase, pero hai un problema real de unhas anulacións efectivas de sentencias judiciais que conlevan unha serie de procedimentos, pois poño exemplo, como lle pasou a Alemania. Pois poño un exemplo, Philips, Telefunken, Volkswagen, nutríronse de traballo esclavo, teñen uns impostos especiais porque tiveron como empresas beneficios, como empresas públicas, de traballo esclavo. Entón, pagan máis que as demais empresas. Aquí debería ser o mesmo para unhas empresas, debería ser o mesmo para o Estado. E aquí non hai valentía suficiente para afrontar iso, pero por esa transacción que foi política, pero que despois minou e pervive no noso patrimonio cultural. Non temos valentía, preferimos enterrar o pasado, autoenganarnos, digo socialmente, ou non, vos tampouco, pero decir, hai cantidade dun grosso social, que non estades mirando isto hoxe, que se prefire autoenganar para decir que é mellor enterrar todo que enfrentarse a un trauma e a ter que refacer a sociedade pois nun 50%. Sí. Tamén por eso gañan partidos que vienen aquí pois a volver a ser como papá Franco, ¿no? No, yo os doy todo, vosotros dedicáis a trabajar, hijos míos, y yo me dedico a daros el futuro. Pues cando cale ese discurso, porque a xente non ten a valentía que hai que ter, joder, para enfrentarse a refacernos como sociedade. E hai que empezar por aquí e por moitas outras historias. Pero sempre digo que a memoria é un kit moi bo, quizáis para comenzarmos por aí. Sería unha reinvención cultural moi interesante, fora pasta. Totalmente de acordo. Queda moitísimo por traballar e bueno, e eu tamén, esperanza, tamén teño todo o mundo para que todo isto se poda acadar. O que pasa que, bueno, é certo que ao final as dificultades que hai, as trabas, son moitas, pero bueno, como tamén as había hai 20-30 anos, hai que seguir perseverando e intentar pelexar ata o final, non? Entón, bueno, nada máis. Aquí estaba xusto mirando agora digo, estes terán que ir cear en algún momento, estémolos aquí enganchados. No, por nós, tamén te digo, se a xente quere preguntar, no, de verdad, que é un orgullo galego. No, pero, oye, pues poder falar isto, vale de terapia, porque son cousas que facemos. Sí. Que van saindo e que estés dentro e van saindo e vas comentando con todo o mundo, que todo o mundo sepa o que pasou. Claro, porque ten que saber todo o mundo o que pasou, non podes deixar que a xuventude vaya para arriba sin saber as cousas que pasaron. Teñen que saber. É necesario para que non se cometan os mismos errores que se cometeron entonces. No, é que eso aplícase. Mira, por exemplo, antes falaba de casos tal, pero o Estado,
cando falo Estado, este Estado xenérico, non? Da sociedade, dos poderes, do propio executivo do Estado, aplica eso mesmo que lle funcionou coa memoria, aplico a corrupción. Os partidos, empresa, xa che din, é dicir, aínda que fora onte, non é caso pasado, hai que olvidar. Só aplican o contrario, por exemplo, para o terrorismo de ETA porque lle dá rédito político directo. Pero aplicamos o mesmo. Falamos antes, eu decía, mira, moitas veces como lle dis, imagínate, tragedia absoluta, Villa de Pitanxo, están eses corpos ali abaixo, a ver que político ten os huevetes de decirlle, no, es que no es el momento, es que cuesta dinero, entonces vamos a intentar mejor, lo dejamos estar, non lo recuperamos. Non hai non hai o que ter para decirlo a cara, non, si non lo din. No, es que no es el momento, es que cuesta dinero, es que, claro, es que ya pasó. Entonces, como empecemos con el ya pasó, aquí pasa con la corrupción. Es decir, aplicamos el ya pasó. E o peor é que compramos ese argumento. Joder, al final a sociedade compra o argumento de que ya pasó. E roubamos, non se devolve, ya pasó. Facemos ese sumatorio e o peor é que ese consentimento fai que a propia cultura interna da gobernanza, é dicir, de quen se cría dentro deses partidos que despois van a chegar ao poder, que ao final non salen máis que da propia sociedade, vai reproducir ese comportamento. Isto de primeiro de psicología. Entón, ou facemos dique, ou cambiamos, ou seguimos igual. Totalmente de acordo. Por aquí a xente comenta tamén na liña que decides vos, non? Que esquecer nunca, que tanta razón, incluso poñen por aquí tamén a frase esta de Bóveda de mi patria natural es Galicia, tal, que eu, non sei, eu hai uns anos lera, pero logo non volvín ler máis, supoño que era mentira, que decían que non dixera iso, que era un mito e non sei que, pero que tedes que dicir? Aí temos varios problemas. Claro, eso, por exemplo, non ben recollido no sumario. Claro, alrededor das figuras créanse mitos. Aquí tivestes a Rafa Quintía falando moito diso. Sí. gran amiguísimo. Dito isto, fora a broma, pois, por exemplo, hai o mito de que Filgueira foi chamado a declarar o xuízo e non foi. É mentira. No sumario non está. Filgueira nunca foi chamado. Que podía ter feito máis polo seu irmán Bóveda? Indubidablemente. Que podía ter feito, intercedido moitísimo máis, pero, hostia, o medo libre, el decidiu que non saía de su casa. Ahora, non foi chamado nunca a declarar. O proceso sumarísimo está, pero no proceso non ven recollidas as últimas palabras. Eso recolle, ao final, Álvarez Gallego no libro Vida, Paixón e Morte. Ese discurso que da Bóveda. O que sí recolle é que el reo quere decir unas palabras en gallego e se le prohíbe. É dicir, el ese discurso, que hoxe o coñecemos máis en galego, dao en castelán porque prohíbenlle o discurso en galego, indubidablemente, claro, como vos, os distoides que estaban ali xulgando este puñetero dialecto no que falamos. Entón, hai esta cousa de que si dixo, non dixo, aquí hai patrimonio oral, testemunhas orais que temos que dar por válidas, aínda que moitas veces sabemos que a oralidade contén erros, e incluso o libro Vida, Paixón e Morte ten algunha imprecisión ao respecto, non? Porque ao final el escríbeo no exilio, é dicir, publícase, non escribe, pero primeiro ten que marchar, exiliarse, refacer a súa vida e a partir de aí escribe o libro. Moitos anos despois dos feitos ocurridos. Tampouco habería problema porque a Biblia foi escrita moitos pasases 6 séculos despois e é dogma. O sea que, bueno, podemos dar por válido Vida, Paixón e Morte dogmáticamente. Pero esa frase non está na documentación, entón tampouco vos podo dicir sí, díxose porque aquí está recollido. Ahora, Xerardo en ese sentido, pues tampouco temos que poñer en dúbida porque non só o testemunho de Xerardo no libro, senón que testemunho de Vidal que estaba ali, o abogado, decir, está recollido. O mellor, xusto con esas palabras, podemos dar unha licencia porque, como todos os Álvarez, Xerardo son grandes escritores, absolutamente, é dicir, teñen un don, algo xenético, e posiblemente, pois, igual ven mellor escrito do que di Bóveda. Agora, o que sí chamou a atención, e a mí sempre me chama a atención tamén cando falo do caso, porque sei o que pasa Armedo, xa vos dixen,
Home, non estiven en trincheras nunha guerra, pero algún apuro de pasar miedito si hubo, ¿no? Estando por aí por Yugoslavia. E dito isto, o raro é que alguén é outro perfil estrano que ese Bóveda, de alguén que saiba que va a matar e con toda naturalidade, entereza, se levanta ali a pronunciar unhas palabras absolutamente tranquilos. E foi o que máis chamou a atención a xente, porque a maioría de nós acojonámonos e es que non tatexas, non eres capaz nin de falarlo, xa che digo, no, te vamos a matar. A máis era para matalo o día seguinte da sentencia, o día de Galicia Mártir o 17 de agosto, pero debería ter sido o 15. O 15. Porque é cando lle toca matar, pero o 15, que é a patrona de Pontevedra, esta xente en días de patrona non mataba. E claro, o 16 coincidía en domingo. Domingo tampouco se mata, a gente bien non mata en domingos. Entón acaba sendo o 17 por iso. Bueno, que xa me liei. Pero a frase sí está recollida e damos absolutamente por válida. Ahora, e hai que recoñecer outra historia, é dicir, coñecemos ben a figura de Bóveda, tiña a capacidade absoluta de levantarse nese momento, non era un tipo que fora cohibido, nin que tivera boa, é dicir, ao contrario, un tío que era recoñecido en todos os mítines pola súa claridade de expresarse, pola súa capacidade dialéctica de convencer, etc. O sea, que non é raro que se levantase ali e dixese un discurso como ese, tan ben estructurado, que ademais tivo tempo de estructurar porque levaban a cadea pois prácticamente 20 e pico días encerrado, o sea que tes tempo mental de estruturar o discurso que vas decir cando saibas. Levaban na cadea, mentras foi... Bueno, foi cambiado, pero levaba preso 20 e pico días cando dá, o sea que tes tempo de estruturar o discurso que queres dar. El xa tamén conta Filgueira non seu día tal que fora avisado cando el queda el detéñeno, que é un caso curioso tamén, detéñeno ali no goberno civil, arriba na Deputación, que despois é xulgado no Salón de Plenos da actual Deputación, onde se celebraban os xuicios sumarísimos, é detido, levado ao cuartel, os militares convidan un pincho que simplemente iban comprobar que estivera todo ben e que non andiveran estes republicanos argallando historias. Toma un pincho ali cos soldados e se marcha. E quedou na casa do sogro da Oliva, non vai a casa de Pollo porque lle recomendan non cruzar a Ponte da Barca que poda haber tiros, que veladamente xa che din. Se andas por aí solo, igual ven algún dos da Cívica e pegache un tiro tranquilamente. Eso era certo. Entón queda en casa de Álvaro Limeses e o día seguinte xa o deteñen e dali xa non sai. Pero nesa noite sí que lle van a avisar dicindo, oye, que marche. E el, tamén, eu sempre digo, como mente preclara, dixo, bueno, pois, oye, fago causa, que tamén o di Castelao así despois, e di, bueno, pois ao final, se son se o suízo é xusto, sai exonerado, porque eu non fixe mal, e se o suízo é injusto, ao final, fago unha causa para este país, e mira ti que causa fixo. Porque é bandeira da recuperación da memoria, o sea, porque él podía acertado en plenitud. Salir desde el balcón de la casa de la Oliva a las fincas de atrás, de atrás, sí. Y marchar a Portugal. No, saltaba, él podía ter sí. Se quedou. Sí. Decide quedarse. Despois moita xente di, bueno, eu creo que era inocente, outro mito, que non estudiar a figura. Eu disisto completamente disso, non? Bueno, el pobre como inocente e tal, pensaba que non le iba a pasar nada, esta historia. Eu digo, home, considerar un tío que con esa idade xa montara todo o tinglao que montara e chega onde chega e teña unha capacidade preclara de ver o que iba a pasar pasado mañán e anticiparse ao futuro, considerado tan inocente como para pensar que non lle iba a pasar nada, cando xa estivo desterrado simplemente por un cambio de goberno, é casi insultante. El sabía perfectamente o que se iba, ou entendo que sabía perfectamente o que se iba a enfrentar, pero foi listo, como foi sempre. Sí. Pois nada, con isto estamos chegando xa as 2 horas, entón vamos a poñer xa fin. Agradecen vos aquí tamén todo o que está trasladando unha persoa que nos está seguindo dende Houston, Texas, que está seguindo a entrevista. Sabes que temos xente de todos os lados seguindo isto. E nada, eso, eu quería agradecervos a ambos pois poder contar con vos hoxe aquí, escoitarvos, poder achegar a vosa mensaxe, tamén a figura de Alexandre, pero tamén de Amalia, non? A xente que nos sigue e poder agora a internet non nos dá as facilidades e poder deixar este contido
subido para que se poida ver de hoxe en diante, non? Eso, agradecervos a disponibilidade e a presenza, porque a verdad que para min é unha honra non poder escoitarvos e tervos hoxe aquí, non? Nos agradecidos por poder estar e falar, porque a mí falar do meu pai sempre me hinche de ledicia. Primeiro, teño moitos nervios, porque son momentos duros, estes momentos son duros, pero tamén dar a coñecer a figura de meu pai, pois, interésame moito. Claro, é que... E ademais, bueno, eu... claro, isto xa é facer política ficción, non? Pero... claro, seguro que ele estaría encantadísimo que hoxe estemos aquí falando disto, mantendo viva a memoria de moitos mártires, non? Porque ao final, claro, hoxe falamos a Alexandre, pero son moitas as persoas que en Galiza pasaron por este calvario e eu creo que é necesario, ainda hoxe no 2022, falar delas, dignificalas e tamén a quen estades dando esa batalla poder darvos multitude de espazos para falar e de trasladar a vosa mensaxe, non? E ademais eu creo que din por aquí que tedes que voltar, eu encantado. Mais adiante facemos unha segunda parte. Nada, a verdade é que... Aquí, el que está máis liado, eu teño todo o día libre. Únicamente que, claro, cada ano vou cumplindo anos e a cabeciña xa... Bueno, din por aquí que é unha maravilla poder escoitarte a ti, Amalia. Pois mira, eu non podo negar os anos que teño, non os podo negar de ninguna maneira, porque fixo 85 o día 17 de agosto, eu os cumplí o día 5 de xaneiro, porque eu nací 5 meses despois. Sí. Por eso, pero teño 85 anos e aquí estou. E ainda podo... loitar por a figura de meu pai. Pois sí, loitar e trasladar a quen queira, porque moitas veces veñeme que teñen un traballo do colexio, un rapaz, sin lle podo contar. Sí, eu estou encantada. No, o certo é que préstase, levas toda unha vida prestándote a todo. Por eso non ves, como eu necesitaba ser mestre. Pois sí. Dito isto, ten a súa complicación, é dicir, non é todo, é dicir, claro, facémolo con absoluto orgullo, igual que calquera dos demais, pero despois ten a súa complicación porque, efectivamente, despois somos xulgados noutras perspectivas de por que vamos, por que dejamos de ir, porque fas isto, porque fas o outro, que si tienes que olvidar, é dicir, ao final hai un feedback que a veces tens que aprender a vivir con el, a veces como este, absolutamente agradable e a máis é absolutamente necesario para nós ter ese feedback, e outras veces é puñetero, porque venche feedback que eso, que inicias discusións que xa di, bueno, que entón eu aprendí a sorrir moito para non encajarme nas virutas dos demais. Pero, nada, quería che dicir, pois o mesmo que ela, oye, voltamos cando que irades, máis, Bóveda dá para bastantes monográficos, en busque ali, ten moitísimas publicacións para saber del, e un día podíamos dedicalo ás anécdotas de arredor da figura de Bóveda, que hai varias, a mágoa que non che, mira, gardo para o seguinte, unha super anécdota, porque é verdade, mira, olvidamos que Bóveda foi da primeira comisión que creou CAMSA, son a vosa empresa CAMSA de petróleos. Sí. Tamén participou. Sabíamos sí, tamén participou. Esa lle costou a enemistade con Calvo Sotelo, que quería que seguira. El sabeu que eso de CAMSA daquelas chamaban yo acrónimo de como anido Montero, Calvo e tal, acaparan millones. Pois tiña un acrónimo porque tíos estabanse forrando co rollo da CAMSA. Pero tamén traballou na CAMSA por dar unha anécdota moi curta que queda de Bóveda, para que vexades, é dicir, Calvo Sotelo, din que a guerra civil comeza por Calvo Sotelo, non é así, vou ser super breve. Desculpádeme todos, Houston incluído. Calvo Sotelo asesinado en Madrid, está ocupando un escano que non lle correspondía, porque de feito era o escano que era de Bóveda.
Calvo Sotelo gana o escano en Ourense e Bóveda perde o escano en Ourense. O Partido Galeguista preséntase no colexio electoral despois de dar o colexio electoral por finalizado o reconto con 2 urnas aínda sin abrir. Nuestra. Un pucherazo absoluto, pero era Calvo Sotelo. E curiosamente, mira ti, Calvo Sotelo vaise nun escano que non lle corresponde e mata en Madrid, e Bóveda queda en Pontevedra cun escano que non ten, que sería un futuro absolutamente diferente, porque se estivera cumplindo co escano estaría presentando o estatuto xunto con Castelao cando é o alzamento. Non estaría en Pontevedra, estaría en Madrid, igual estará vivo. Bueno, agora xa non. A historia sería totalmente diferente. Un pucherazo cambiou a historia dun xeito brutal. E como estas hai moitísimas, encantado de vir, porque efectivamente, o que decías antes, para non ser unha laboura fundamental. Non chegamos a todo o mundo, estaríamos falando por todas as esquinas todo o día. Gustaríame, eu teño un soño que antes non tiña, que era que me tocara unha primitiva. E exclusivamente para ter a vida solucionada, de verdade, estar dando a traca nos concellos, no Estado, decir, ter todo o día os meus gastos cubertos para dar a matraca a memoria histórica. Porque ao final teño que sacalo do tempo da familia, etcétera, e pasan un pouco como o avó. A veces hai medio caneo por ali. Claro. Pois nada, eu recollo iso e comprométome a facer unha segunda parte sobre iso e nada, eso, agradecervos e tamén hoxe que nos estamos vendo por aquí pola pantalla, tamén poder vernos en Pontevedra en persoa e poder seguir comentando isto. Bueno, eu o venres xa isto xa outra das túas facetas, Valentín, vou ir a ver un documental a UNED que creo que estás por detrás, non? Estás por aí detrás. Sí, eu son o fontaneiro, os da producción sempre andamos por aí por detrás, correcto. Sí, pois nada, eso, deixo vos... Moitas grazas ao orgullo galego. E que siga adiante, e que sigamos sendo moi orgullosos, moi galegos e moi galegas. E moitas grazas a ti, Amalia, moitas grazas, Valentín. Nada, eso, deixo vos a recollervos, eu vou a continuar 2 minutiños, entón nada, eso, agradecervos e nada, vémonos noutra, vale? Por suposto, unha aperta enorme a todo o mundo que nos aguantou. Moitísimas gracias a todos. Unha aperta moi forte. Chao.